Vale, bueno, pois nada, non pasa nada, veña. Chao, chao, chao. Ai, que estabades aí, pois, hola a todos, estou aquí no restaurante Cabanas de Lalín e sei que esperabades ver a Adri. Adri xa me dixo ahora que non viña, pero que claro, que José Luis tampouco está. ¡José Luis! Pero como que... Ai, que sí que estás, que alegría máis grande. Benvido a casa. Que alegría máis grande que pensei que Benvido, xa tiña que benvida. facelo sola, moitas Que gracias. tal? Como Pasa estamos? por aí. Xa te vexo cheo de enerxía. Home, logo, como non vai estar? Non ves aí a cousa media preparada xa? Pensei que me deixabas para facer eu, Dios Pero mío. como te vou deixar? No. Que chequeimos o restaurante. No, Oiches, que José vaya. Luis, xa que estás aquí, imos comezar como Hola. decider vos, dille aí ahora a todo o mundo. Como decider vos, cada sección que vai dentro da sección, que vai dentro da Nah, sección. Eu xa non sei como é eso. Vamos rápido que temos pouco Vamos tempo. rápido Venga, déixate coas diso. preguntas a José Luis. Esa sección na que vos lle facedes preguntas desde a casa e hoxe José Luis atende porque temos dúbida de Xoel de Cariño. El di que se pasou comprando sardiñas polo San Xoán, e que ahora claro que lle sobran e que de tanto comelas á grella que as vai aborrecer. Pídenos que lle des unha alternativa, unha receita distinta. A ver, Home, vou facer Cal vai unha ser? cosa que é moi fácil, mira. Temos aquí unhas sardiñiñas, ben vedes, xa Xeitosas. enteira, cortada, xa cortada, sin cabeza. Mira, isto é moi fácil. Vamos a facer que iso, mira, se o pedides ao voso pescadeiro, é moi fácil de sacar, mira. Aí a tedes, mira. tamén o podemos facer nós, así que é Hombre, cousa mira, aí a fácil. tedes, mira. E é moi fácil. Que facemos? Vamos a ver, un pouco de pimenta. Pero que vas facer? Que receta vas facer? Vamos a hacer las rebozadiñas, Ay, qué rica. que está de muerte morrida. Veña, a ver. Damos aí, Pimenta. pimenta, Que un máis? pouquiño de sal. A ver, deixarme facer algo a min ou non queres? Sí, Que che estropee, boto sal. hombre. Veña, aí está. Hombre, Ala, ala. que ves así Ala, como ala. tan fina, digo eu, si cada non O quere. que a teño é larga, José, larga. Mau Claro, larga. que mancharse, eu que sei. Manfino, Eh, blanco. sí. Pois non teño problema, No, eu hombre, meto a man. no, date Sei a man. que non. Que vos sodes un encanto de persoas todos os Ai. que traballan en hora galega. Ai, que pelotero, bato no, os huevos. Con a pelotera non batemos huevos. Veña, vamos a Por favor. acelerar. Ves como... Sí, mira sí, que ben se me dá. dalle gas, Mira que dalle ben se gas. me dá. A ver. Dalle gas. Es zurda, María. Crees que estás facendo aí? Estou Moi fixando ben. ahora. Salpimentando, non? A ver. Mezclei, exactamente, mezclei sal, pimenta negra ou blanca. Vou echar un poquinho Que se nos esto. queima o aceite, Dios mío, así son zurda, son zurda. E tal. Mucho sabía, mira. Perdón. Allo e perexel. Collemos, damos aí, hasta que non se nos queme, que senón Ai, se nos pasa. ai, que aliamos aquí. Se nos pasa. Ves, tú vechesme aquí, eres... Culpa mía, é verdade. Eu non podo volver máis aquí, non podo volver máis. No, que eso ni se te Eso ocurra, eso no. Pero veño che Vamos alá. comer por aquí. Pero para hai que axudar. facelo, mira, ahora hai que facelo rápido, porque si non se Volte nos vai. volta. Ai, amai. Ai. É que ben ule, José Luis, que ben ule. Hombre, como non vai oler ben? Vamos a facer unha sola aí, mira. Qué rico. Porque si non se nos vai, e se nos queima, Un bacaladito. e é unha pena, mira. esto, Sí, mira, aí. parecen bacaladitos que lle encanta aquí ao meu compañeiro E Espiño. aquí só teño, mira, xa teño outros preparados. Claro, porque andamos tan escaso de tempo. Claro, a máis da mira, televisión, José Luis. aí estamos, mira. Oh. E aí teño un. Oye, Tens que pintaza. probar. Teño que Tens que probar. probalo. Claro, é que Home, ou non? mira, xa che digo eu que eu veño a eso, que eu veño hoxe Sí. por Adrián para facer o que el fai, que é papar todo. Ai, que boas. Oye, que está buenísimo. Buenísimas e diferentes. Crocante. Claro, que sabe distinto a sardinha, que sí. Joel, espero que apuntaras ben a Claro. receita, porque isto está que dá gusto probarlo. Estas gargos que as No, levo. hombre, despois merendamos. Levo despois. Oichos, José Luis. Temos máis traballo. Non, vamos a merendar despois. Ah, bueno, vale. Carai. A ver, de balas, pero está de coño, que... Temos máis traballo por diante. Outra sección que vai dentro da sección que vai dentro da sección, que é probar trebellos con José Luis. E hoxe traigo un para ti e outro para min.